Moi boas a todos e a todas e benvidos a unha nova edición do vídeo podcast LCD. Esta iniciativa que hoxe chega ao seu episodio número 20, un número tan redondo, e seguimos aquí dende a UNED de Lugo e coa colaboración da Diputación Provincial. Hoxe recibimos a Zaira da Pena. Moi boas, Zaira. Moi boas tardes e moitas gracias a UNED e a ti, Carlos, por esta invitación. Moi ben, Zaira é unha responsable territorial na provincia de Lugo da banca, da entidade bancaria, unha entidade bancaria histórica na nosa provincia por tantas cousas, non? Sobre todo a nivel social, non? Está no imaginario colectivo de toda a nosa familia, dos nosos avós, non? Que tanto... que era casi un sitio social, non? No que acudían casi diariamente, non? Vamos a empezar falando do tema profesional, non? Como de duro é o camiño para chegar a ser unha responsable territorial como ti eres? Bueno, eu duro non diría que é un proceso duro. Se me teño que remontome fai 25 anos, porque entrei no ano 2000 na provincia de Pontevedra, e dende ali pois fui desarrollándome, non, en diferentes roles, en diferentes lugares. Volvín pa Lugo, volvín a irme, por Lugo anduve por toda a provincia. Non considero que sexa duro. Todos os momentos, eu creo que todas as decisións que tomei pois para estar onde estou agora aquí foron acertadas, sempre con moita axuda. Sempre digo que as cousas veñen acompañadas, non? Cando estás nun proceso de desarrollo profesional, parte importante é o que ti fas, non? Pero moita parte importante é coa xente coa que estás, coa xente coa que te vas acompañando, que te axuda e que te leva un pouquiño hacia onde estás, ou hacia onde queres ir, non? Eu diría máis ben que esa parte esa naturaleza miña de inconformismo, non de dureza, sino de inconformismo, de querer seguir sempre sair da túa zona de confort. Podemos decir que poden ser os momentos así máis duros, pero non son duros, que ao final pois son enriquecedores, non? Na miña persoa e no meu, que foi o meu desarrollo hasta chegar hasta aquí. E tis algún momento clave dentro da túa trayectoria profesional que fora reseñable, non? Porque te levara a alcanzar un nivel superior a nivel de maduración. Bueno, eu creo que todos os cambios que fixen ao longo do meu desarrollo foron importantes, non? E foron decisións moi meditadas tamén, a veces locuras, non? De coller e dicir, pois voume para León, onde foi a primeira responsabilidade de zona que tiven, sin coñecer absolutamente nada, nin o territorio, sempre levaba pois en Lugo, en Galicia, non? Donde a banca pois é un referente, e collen as maletas e fume, non? Entonces, eu creo que todas as decisións foron meditadas, boas, vistas ahora en perspectiva, pero todas tiveron o seu porqué tamén para estar pois onde estou eu agora, non? Se podo poñer algunha, pois cando estiven en León, non, que estaba directora de zona, en ese momento estaba coa miña parella que non traballaba en León e, pois iba a ser mamá. Entonces vime en León sin a miña familia, sin a miña parella, pero sempre tiven claro que tiña moitos apoios, non? E que podía seguir adiante nesa parte de seguir desarrollándome profesional e persoalmente tamén, non? E despois, pois circunstancias da vida retomamos en Lugo, non? Pero digamos que foi unha decisión importante naquel momento, trascendental, porque implicaba unha parte personal, moi personal miña, non? Pois parecenos un aprendizaxe vital, incluso moi interesante, non? Ese compaxinar momentos tan trascendentais
na vida das persoas conseguir, non? Traballando e liderando unha entidade como estabas facendo nese momento, non? E a seguinte cuestión viña a colación disto, non? Gustaríame saber, tú que eres un exemplo, que é para ti o liderado? Bueno, o termo liderazgo a día de hoxe eu o asimilo a un acompañamento. Si nos botamos a vista atrás, non, de o que era o liderazgo, pois cando empecé, non, fai 25 anos, salimos de unha facultade, dun aprendizaje, dun liderazgo pois moito máis jerárquico, mesmo na casa, non, pois bueno, pois outras formas de facer, pero que vai evolucionando, non? E a día de hoxe o liderazgo está moi basado pois nas persoas, en coñecer cada unha do que nos motiva, non? Cada un a día de hoxe somos diferentes, nos motivan cousas diferentes, entonces esa parte de acompañamento é importante, non? E despois, sobre todo, da exemplaridade. Eu sempre digo que ser exemplo de algo, é dicir, eu non podo pedir algo se eu non o fago, non? Pasa no mesmo na casa, non? Si ti lle pides algo ao teu neno ou a tua nena, pois se ti non o fas, non vamos a pedir que eles o fagan. E no mundo laboral, nas organizacións, pasa un pouquiño parecido, non? De todas maneiras, o tema do liderazgo tamén tendría que decir un pouco o meu equipo, non? Sí, de claro. Como son no día a día, que eso tamén pode ser para outro podcast, porque, bueno, ao final, as percepcións de cada un son diferentes, pero eu pregunto moito, cando estou con eles pregunto moito como podo eu tamén mellorar, non? Porque a comunicación co equipo é fundamental. Esa parte de estar moi pegado, a mí gustame moito estar no terreo, me gusta moito visitar as oficinas, visitar os clientes, é o que coñezo, non? Como liderazgo, porque a mí o que me gusta, formeime tamén neso, na parte das persoas, e gustame moito, non? No mundo no que estamos, a cada un nos move unha cousa diferente, eso está claro. É un aprendizaxe tamén. Ese trato cercano do que falas tanto cos compañeiros como coa clientela, non? Do vosa entidade bancaria, como se conxuga, non? Como se conxuga un pouquiño os obxectivos como organización e o trato cercano coa xente? A mí sempre me gusta referir algo de naturaleza propia nosa, que somos un banco de clientes, non? E ao final recordamos, ti antes os decías, non? Os nosos avós, na entidade onde traballo é onde tiven a miña primeira cartilla, non? Entonces, ao final, porque traballo aquí, eu mesma con os meus compañeros fago a miña planificación, pero isto é igual, é dicir, os clientes os acompañamos desde o momento vital, desde o nazamento hasta que as necesidades que vamos tendo ao longo do camiño, non? E aí vaise conxugando as necesidades dun e as necesidades doutros. E despois, ao final, o sector bancario ha cambiado moito. Antes éramos, ao mellor, tiñamos 2, 3 produtos, non? E nos quedábamos aí, era o que tiñamos, pero ora non. É dicir, temos que estar moi cercanos aos clientes para coñecer as necesidades que teñen e mesmo anticiparnos a esas necesidades, non? A banca, nese sentido, mesmo hemos tido varios premios de lanzar iniciativas que se anticipan ao mercado, non? Se anticipan a esas necesidades. Entonces, non está reñido, non creo que sea reñido os obxectivos comerciais co cliente. É dicir, o cliente epicentro, o que marca as súas necesidades, e nós o que facemos é acompañar, non? A él ao longo de toda a súa vida. Para ti, cal é o papel que xoga a banca no desenvolvemento económico da provincia de Lugo? Bueno, a banca o dicen os números tamén, non? Na provincia de Lugo somos a entidade con maior presencia e capacidade instalada, estamos no 82% dos municipios da provincia de Lugo. Lugo ten 67 municipios, pues estamos no 82 con oficina propia, e se poñemos os medios tecnolóxicos chegamos ao 92, non? Entonces, eso tamén se replica pois, no número de clientes que temos, tamén se replica no volumen que temos, entonces a banca
ten un papel de desenrolo económico pois moi importante, non? Estamos ao longo de toda a provincia con unha naturaleza de cercanía e ademais de moita especialización. É dicir, cada vez tendemos máis pois ao que comentaba antes, non? A demanda dos nosos clientes que nos exixen pois estar moi formados, ter esa especialización, non é o mismo o motor económico da Mariña que o motor económico de Lugo Sur, non? Como chamamos internamente a zona sur da provincia ou das digamos de Lugo cidade, non? Son completamente independientes, aunque teñen unha, digamos, unha confluencia común, non? A nivel social, cales crees que son as principales demandas ou as principales necesidades que brotan da vosa clientela, non? Cales son os seus intereses fundamentais? A ver, no mundo global como estamos agora, eu non diferencio do cliente de Lugo dun cliente de Madrid, por poñer un exemplo, non? Porque ao final estamos todos tan conectados, estamos todos tan globalizados que hai moitas das necesidades que son comunes, non? Si é certo que en Lugo provincia, tanto a súa teixido empresarial como os clientes, non, as persoas físicas, buscamos pois esa parte tamén pois máis de cercanía, máis de especialización, que se sentan escoitados, non? Porque, bueno, pois a mellor temos un pouco máis de calma a hora de tomar decisións, non? A mellor decisións moi rápidas, gustanos moito como bo galego ver moi ben onde estamos, que vamos a facer, non? E iso é un pouquiño o que te están demandando. Despois, a nivel produtos, o que decía antes, non? É dicir, somos capaces de sacar iniciativas que se adelantan ao mercado, que generan pois un bo servicio pois nos nosos clientes, unha boa solución, e iso tamén é un pouco que nos diferencia, unido a nosa presencia, que é o que valoran moito os clientes. Falamos ahora un pouquiño de transformación digital, non? Como se adapta unha entidade bancaria a este novo mundo, non? Que crece a pasos cuantitativos a nivel digital, sen perder o contacto co veciño, non? Co ser máis próximo que necesitará o servicio da vosa entidade. Vemos falando, é dicir, a banca eu creo que eso dice o presidente, non? Somos un banco digital con 900 oficinas, non? Entonces reflexa moito que estamos en vanguarda, é dicir, nos últimos 10 anos se han invertido 1.000 millóns de euros na parte tecnolóxica para ser capaces desa demanda, non? De esa rapidez que nos está pedindo os clientes, de ser rápidos, de ter as mellores solucións, tamén a parte de integrar, que é moi necesario, toda a parte de inteligencia artificial generativa, porque nos dá ferramentas, non? Para ser moito máis áxiles, blockchain, para as transaccionalidades facelas máis autonomamente, toda a parte de inversión en ciberseguridade, é moi importante, non? Que a banca está poñendo moito foco na ciberseguridade para que os nosos clientes estén tranquilos para operar neste mundo tan digital. E que vexan tamén que teñen moitas opcións, non? Para poder facelo con completamente seguridade. Fai pouco deronnos un premio precisamente a unha iniciativa de seguridade de uso dos clientes, que é a nosa llave a banca. E despois tamén a parte de omnicanalidade, é dicir, o cliente decide como relacionarse con nós, é dicir, quero a app, pero resulta que teño que tomar a decisión, pois unha decisión moi importante, pois cando compro unha vivenda, non? Que nunca se compra unha vivenda todos os días, pois quero ter unha persoa adiante que sepa, que me diga as mellores opcións e necesito ir a unha oficina. Vale, entonces, a transformación digital, sí, lóxicamente, porque temos competidores, outros competidores fora da banca tradicional, porque agora somos banca tradicional e banca máis fintech, non? Pero temos que estar lóxicamente rápidos nesas solucións sin perder de vista a nosa naturaleza e a nosa esencia en a banca, que é as persoas e a rede de oficinas que temos. Esa ben é un equilibrio moi interesante, non?
hai que ter sempre na cabeza como é a cultura social a nivel de uso bancario da nosa provincia, pero estar sempre con esa competitividade, non, co resto de entidades que tenen outro modelo, non? Entonces está moi ben o voso equilibrio, non? É unha forma de estar posicionado e que bueno, que será valorado tamén, me imagino, polos usuarios. Quería tocar un pouco o tema da sustentabilidade, non? Eu sei que a sustentabilidade é un dos maiores problemas, non? O tema a nivel social, non? Un dos principais problemas que mostran que se sinten as persoas. Eu quería saber un poquinho se afectan as decisións estratégicas dos voso banco. A ver, a parte de sostenibilidade está dentro da estrategia de a banca en diferentes puntos. Primeiro, toda a incorporación do modelo ESG na nosa toma de decisións financeiras, de inversión, mismo de acompañamento, de financiación coas propias empresas. Aquí temos tamén un rol importante, non? De acompañar as empresas e as familias tamén nesa parte de mellora na sostenibilidade, non? Hemos creado, ademais, unha unidade que se chama a Banca Energy, que precisamente o que fai é canalizar, non, todo ese coñecemento que nós xa temos para leválo á sociedade, non? Tamén na parte da medición, non, dos risgos que damos, dos préstamos aos clientes, en función da naturaleza que teñan a propia financiación, a propia actividade da empresa, e despois, pois, outro tipo de estrategias de información ou formación, non? Dende a propia base, en colaboración pois con asociacións e mesmo con programas específicos con a Fundación. Precisamente na territorial de Lugo facemos diferentes accións en colaboración coa Fundación de voluntariado propio interno dos nosos compañeiros, coas nosas familias, reforestación, recollida de plásticos en praias, bueno, para un pouco sensibilizar dende a base, é importante, non? Dende a base inculcar esa necesidade de cuidar o noso planeta, non? E despois que temos, lóxicamente, pois unha regulación en ese momento, en ese caso tamén somos moi transparentes a hora de trasladar todos os nosos iniciativas na estrategia de sostenibilidade de a banca. E tamén todos os recoñecementos que temos, non? En calidade dos propios edificios, hai un programa en donde temos os edificios que con emisiones cero en CO2, tamén internamente pois papel cero, e despois tamén recoñecementos de escala de ratings, no? De sostenibilidade de agencias tan importantes como SCI, en donde nos hace posicionarnos como entidade financiera que ten integrado os seus estándares de ESG, non? Internamente. Eso, bueno, pues recoñece, non? O todo o que está facendo a banca a nivel de sostenibilidade. Moi ben, pois eu agora quería cambiar un pouquiño o plano, non? Falar un pouquiño do teu papel como muller, non? Muller líder. Gustaríame saber se algunha vez o feito de ser muller no sector como bancario pois te influeu, non? Tanto positiva como non tan positivamente, non? Cal é a tua apreciación? Bueno, eu a verdade é que cando entrei a traballar tiven referentes mulleres, mulleres que ademais me acompañaron moito, non? Un acompañamiento no teu desenrolo profesional. Comentaba antes unha anécdota algo moi influenciable en min, non? Que pasoume directamente moi persoal. En ese momento, en ningún momento me sentín nin discriminada, sempre creo que o rol que facemos mulleres, hombres, está dentro de persoas, non sempre digo o mesmo, persoas, a capacidade que temos as persoas de poder facer un desenrolo dentro dunha organización pois moi grande, non? Non me he sentido en ningún momento dicir, por ser muller me he sentido que non optei a outros desenrolos na miña carreira, non.
non sentime así. Sempre sentime moi competente como persoa e sempre tiven o meu equipo, que eso sempre digo mesmo, é dicir, ter un equipo que te apoia e que vai contigo e que te desenrola, non? É fundamental. Persoas. Moi ben. Cales serían para ti os principais retos que ten o sector bancario nos próximos anos? Bueno, retos presentes, non? Porque falar agora de futuro, con todo o que está sucedendo no mundo, pois, bueno, eu creo que un poquiño eso, non? Estamos ahora mismo nun mundo moi cambiante. Eu creo que vamos falando neste momento, non? Todo. Temos que estar sempre moi pendentes de anticiparnos, hai moitos competidores, o falaba antes, ahora somos a banca tradicional, non? Pero aínda da banca tradicional temos que sacar innovación, temos que ser competitivos. Eu creo que aí a banca, por exemplo, está sabendo adaptarse, non? Os tempos tan cambiantes que estamos. Por exemplo, lanzamos B100, B100, que é a nosa banca, o neobanco, non? Banca completamente digital, con unha estructura máis healthy, bueno, moi innovadora. Entonces, eu creo que a banca temos que ir hacia un futuro presente de moitos cambios. Despois unha coyuntura económica, non? Baixada agora de tipos de interés, pois as entidades pois nos afecta, non? Nas nosas contas de resultados, entonces, bueno, pois temos que buscar outras alternativas para seguir sendo sostibles e rentables para poder seguir sendo competitivos, non? E despois a hora de o cliente, non? O cliente é a noso fundamento, o noso tesoro, non? É o nosa esencia. Entonces, temos que estar moi pegados a él, coñecer as súas necesidades, anticiparnos tamén a crear cousas innovadoras, non? Antes de que o lance o resto. Temos retos tamén co tema de sostenibilidade, importantísimo, non? Seguir facendo esa parte de formación, seguir acompañando as empresas na súa transición, non? Hacia mellorar pois, nas emisións de CO2, nos seus planes de integración, bueno, en moitas cousas que lle marcan a día de hoxe nas organizacións. Retos regulatorios, porque as regulacións pois as temos aí, o sea que, bueno, estamos entretidos todos. Sí, tedes un panorama moi entretido para a corto plazo. Sí. Claro que sí. Eu, cando penso no desenvolvemento, cando penso no futuro, tamén penso como serán os lugares, non? En futuro, non? Tenote a ti aquí, que hoxe nos acompañas, gustaríame, si tú pensaches alguna vez como sería a oficina do futuro, non? Si hai xa algún, si vai a tender a ser máis digital, digamos, con menos persoas, vai ser a IA vai a vir para impactar aí, e como que ideas poden salir acerca de como ser unha oficina física do futuro? Bueno, as oficinas físicas en a banca xa levan un proceso de transformación xa desde fai anos, non adaptándose precisamente aos novos modelos comerciais que temos, non? Empezamos un pouquiño nas urbanas, especialmente en grandes urbes, pero agora xa as vamos xa remodelando e instalando tamén en lugares máis de tendencia rural, non? A última pois foi na oficina de Meira. Son espacios moito máis abertos, sí, diáfanos, verdad? Moito máis diáfanos, moito máis integradores co cliente, non entrar naquela oficina de fai 20 anos tan donde compartimentada igual, efectivamente, non? Entonces que se busca moito máis a cercanía, despois tamén con momentos punteiros, o sea, con tecnoloxía punteira, non? Para que o cliente tamén, se quere facer unha operatoria el mismo na oficina poda facelo. Pero as persoas sempre teñen cabida nas organizacións, e na nosa tamén, porque somos necesarios, non son necesarios. O equipo, o que se está exixindo moito máis é a parte máis de especialización, máis de formación, porque o cliente é o que nos está tamén demandando, a parte regulatoria, que comentaba antes, cada vez pois, temos que ter máis formación porque temos unha regulación que temos que cumprir.
E os espacios, o que digo é que non se van a transformar en naves espaciais nin cousas raras, non? Os espacios xa se están transformando para hacerlo moitísimo máis agradable para que o cliente veña, non? Sin pensar, vou ao banco. Non, vou ao banco a ver a meu gestor de referencia. Exacto, sí. E poder ter un momento de conversación tranquila con esa persoa, non? Para finalizar, a min gustaríame que poderas compartir con nós que metas ou que ilusión tes para os vindeiros anos ou para non tan pronto, non? Pero que te enchen, non? Que te levantan cada día con máis enerxía para poder ver algo realizado, non? Non sei se podes compartir con nós algún soño que queiras ver realizado dentro da tua profesión. Unha das cousas que máis me satisface cando vou a traballar é cando acompañamos os nosos clientes na realización dos seus soños ou axudamos a crecer esas empresas tan necesarias para a nosa provincia, non? E que a banca acompañe a esa empresa ou a esa persoa que decide comprar a súa primeira casa ou cambiar ou comprar un coche. Todos esos momentos que acompañas as persoas a cumprir sonos e a cumprir que a provincia crezca, non? A nivel económico, eu creo que eso llena de orgullo a calquer persoa. E non é unha digamos das obxectivos que temos todos os días o equipo de estar sempre apoyando, non? A nosos clientes e os que queren ser clientes que tampouco traballan con nosotros, pois por suposto que tamén. Moi ben, pois hasta aquí chegou esta conversa con Zaina da Pena, responsable provincial de Abanca. Decirche que nada, foi un placer. Eu quero decir, non o sou facer, pero eu quero recoñecer que dende que te coñecín e desde que tuvemos conversas por cousiñas en común, de proxectos, eu pareceches unha persoa super profesional, unha persoa que o move, non? Que a tua vitalidade move as cousas, non? E iso pareceme que é fundamental no presente, non? E no futuro da nosa provincia e da nosa sociedade, non? Necesitamos moita xente que mova as cousas con tanta vitalidade como fas ti, e que é un placer que estés connosco aquí e hasta pronto. Seguiremos vendo loitando para que a nosa provincia pois siga sendo o maior competitivo posible e acompañemos a toda a xente a cumprir os seus soños. Moitísimas gracias, Carlos. Moitísimas gracias, Onez.